noite soñei que ardía o mundo enteiro. Onte de noite soñei un soño ben trangalleiro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Esta é a festa do teatro, vienes aquí a disfrutar, a gozar, porque somos así. Nos tamén o soñábamos e semellaba verdade. Nos tamén o soñábamos, mira que casualidade. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Esos actores, esas actrices, rico. Vivindo sempre na miseria, pero estamos cheos de alegría, tiramos para diante. Eu espertei chamuscado e case que non o conto. Eu espertei chamuscado e ainda din que foi un conto. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Esta festa que me gustaría Manolo de Lucha. ¡Ay, qué rico! ¡Baila la cumbia! Mais todos saben o paso que teñen que repicar. Mais todos saben o paso, iso por algo será. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. En bailar la cumbia, como é? En bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Non se escoita! Cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Do Valadouro. En bailar la cumbia, en bailar tesouro, en bailar la cumbia do Valadouro. Do Valadouro. Unha lata de cervexa baleira fai máis ruido que unha chea. Josito, ti que? Onde te meteches, meu? Que pasa? Eu hoxe estou aquí de músico. Oh, pero non estabas de actor. Eu vou por outro convenio. Así que vos aquí intentade facelo ben, vale? Os actores, actrices sodes vos, e que isto non sexa eterno. Ok? Pois veña, dádelle caña, vai. Boas noites e benvidos a este programa único e irrepetível. Boas noites. Temo o prazer de ofrecerlles unha experiencia que vai cambiar as súas vidas. Boas noites, as posibilidades que se abren ante nós son infindas. Dito de outro xeito, o destino de vostedes está nas nosas mans. Pero non se apaburen. Antes de modificar o futuro, temos de coñecer a nosa historia. Tome de asento, por favor. A historia, unha parábola para falarmos de nós. As orixes, os escuros e claros episodios, as certezas e incertezas, todo materia prima do teatro desde os tempos máis antigos. A historia, dietario de conductas,
aproveitadas pola súa exemplaridade para marcar actitudes, implantar comportamentos, editar e prohibir. Sempre esquemática, sempre inexacta. Escrita coa caligrafía do vencedor. A historia, fonte de mitos, metáfora da vida, soño da razón, Parábola de nos e prepáranos. Aquí dá comezo a 30ª gala, María Casares. a gala Manolo T.I. Tei. Teatro Independente. Vale. Temos varios problemas. Mais se aínda non empezamos, María. Xa, eu estive me informando. Gala non ven no diccionario. Logo non existimos. Como non imos existir se xa van alo 30 galas, Fantasía, nena, fantasía. Substantivo feminino. 1. Facultade de representar na mente algo que non existe. O artista deixouse levar pola súa fantasía. 2. Cousas en fundamento real, produto da imaginación. Esas son fantasías súas. Entón, solucionado. Nós estamos no mundo da fantasía. Supoño que a fantasía existe desde que alguén tivo o primeiro soño. A primeira exaltación onde bateu coa primeira realidade. Tempo andado, inventaríase a palabra fantasía e crearíanse para ela, para a súa definición e espallamento, continentes e cabidos, músicas e bailadelas. Falar de realidade resulta sempre máis complicado. Mais é imprescindível se queremos definir a fantasía, que existe gracias a aquela, a realidade, mesmo como contraposición. Así que temos que aceptar a relatividade das palabras se queremos entendernos. Digamos entón que a realidade é un mundo, unha certa maneira de se manifestaren as cousas. O outro mundo é a fantasía, que revela as noticias do primeiro, que só teñen cabida pola vez soñada. A maneira de gozoso complemento que ilumina a devandita realidade. Como é entón o teatro que é a representación da vida, de todos os mundos latexantes na experiencia humana, ignorar a fantasía que enriquece e vivifica as nosas vidas, anunciando así a posibilidade do imposible? Josito, que? Que non sei, a fantasía, que é un mundo ou un recurso? Ai, dous mundos, pois, o real e o fantástico que se retroalimentan e iluminan. Iso é. O segundo tema, o segundo problema sería o público. Isto está cheo, María. Mesmo teñen ilusións, esperanza. Ai, pobres. Xa, Xentes, pero... todas da profesión. Sí, público non é. Xentes. A única maneira de cadrar público e profesión sería falar de Xan Manuel López Iris, que xa non nos acompaña. O noso público hoxe está composto de perdedores, vencedoras, campións, campióas. É público, Arancha. Non. Se estás de outra banda, terás esperanza ou virás acompañando alguén con ilusión, digo. Non, que hoxe non son actor, hoxe son público. Roberto, non se pode ser xuiz e parte, Di es actor sempre, Roberto. É certo, díxeno nunha obra que era actor 24 horas o día, pero hoxe son público, comenzade xa dunha vez. Veña, arrancamos. Con todas vostedes, plazas. Con todas vostedes, a presidenta da Asociación de Actrices e Actores, Eva Forneas. Boa noite, amigas, amigos, amigues, compañeiras, compañeiros, compañeires, alcaldesa da Coruña e o resto de autoridades presentes. Benvidas á Festa do Teatro galego en lingua galega. Neste ano no que celebramos con orgullo e alegría o 30 aniversario dos nosos premios, os María Casares. 30 anos dan para moito. Vimos como foi cambiando esta grande familia. Fortaleceronse as estruturas profesionais, ampliáronse os dereitos das traballadoras, co primeiro convenio de teatro de actores e actrices,
Abriuse a Escola de Arte Dramática de Galicia, diversificáronse as propostas artísticas, creáronse novas asociacións, novos recoñecementos, novos premios. Poderíamos dicir que fomos espectadoras do crecemento do teatro galego e da súa mellora, que se deu, que se dá e se continuará dando grazas ao traballo das profesionais e das institucións públicas. Mais observamos que hai un aspecto fundamental no que no canto de non mellorar imos para atrás. Imos para atrás no noso idioma, alicerce da identidade da nosa cultura. É unha sorte ter unha idiosincrasia propia na que a lingua xoga un papel fundamental. Por iso é tan importante seguir coidándoa, agarimándoa, facendo que a súa calidade sexa cada vez maior. Non nos cansaremos de repetir neste escenario que as institucións públicas deben poñerse a traballar xa para reverter a situación da hexemonía do castelán, intensificada nos últimos anos co aumento da exclusión do noso idioma en todos os eidos: ensino, administración, lecer, xustiza, actividades económicas e, por suposto, na televisión e no audiovisual. Vemos como responsables políticos no canto de lexislar en prol do idioma fan todo o contrario. Así que nós seguiremos a traballar de maneira activa xunto con outros sindicatos, asociacións e colectivos sociais no protocolo contra a emerxencia lingüística promovida pola plataforma Queremos Galego, Lingua Vital Xa. A SEMADE advertimos da instrumentalización do noso traballo nos medios públicos. Xa abonda de formar parte desa voracidade propagandística que semella reser o día a día da acción política. Por momentos dá a sensación de que dedicamos demasiado tempo en fotografarnos con representantes políticos, e digo políticos en masculino a mantenta, formando parte dunha campaña que non nos corresponde, pasando a un segundo plano nas nosas propias creacións. Non esquezamos que a función pública ten unhas obrigas e non nos agasallan con nada. Precisamos que estean con nós, que nos acompañen, sí, mesmo que se fotografíen con nós, pero con decoro, con medida, e, sobre todo, necesitamos que entendan o noso traballo, a nosa función, o valor e o significado profundo das artes escénicas, que entendan as nosas dificultades e procuren con nós solucións. Hoxe, novamente, o noso traballo volve ser imprescindible ante o auxe da ultradereita e dos discursos de odio. Hoxe temos o deber de afirmar rotundamente que non daremos un paso atrás nos dereitos acadados. Lembramos onde vimos e o que custou chegar ata aquí. Seguimos a ser a clase traballadora que pon o corpo e a alma no que fai. E se de algo sabemos no noso oficio é de resistir. O director e dramaturgo Óscar Justiz lembraba que o teatro é a forma esencial da democracia, unha arte que exercita o músculo da empatía posiblemente como a ningunha outra. E necesitamos da empatía, do pensamento, da profundidade, das cores, dos matices, da complexidade, neste mundo de frases baleiras, neste mundo de solucións simples para problemas complexos que sempre procuran o mesmo, manter a posición dos obscenamente privilexiados e exercitar a carraxe dos pobres contra os que aínda son máis pobres. Sabemos tamén que, como colectivo, temos a forza que individualmente non acadamos, que a loita conxunta é imprescindible, que a sociedade é a que ten que mandar e que, cando saímos ás rúas, os políticos teñen que escoitarnos, mesmo que non queiran. Hai un ano, neste mesmo teatro, berrábamos altri non, e parece que entre toda a sociedade algo conseguimos. Neste mundo tolo, onde a vida cada vez ten menos valor, nos continuamos a berrar. Non as ocupacións, non os xenocidios e os crimes de guerra, non o fascismo e os seus múltiples disfraces, non a guerra. Mais non esquezamos que, a pesar de que habitamos un mundo cada vez máis polarizado e deshumanizado, hoxe estamos de festa.
E se de algo sabemos nesta profesión é de bailar a vida. Viva o teatro, viva María Casares. As entregadoras e entregadores desta noite, alén de ser membros da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, formaron parte do alumnado de Manolo Lourenzo en Casa Hamlet e na Escola Dramática Galega. Con todas e todos vós, Silvana Sestelo e Paco Guimarei. Boas noites a todos. E agora tócanos a nós comenzar o chollo, que é de entregar todos os premios desta noite. E comenzamos con as finalistas na categoría de Millor Maquillaxe. Son... Ártica Cía por O Libro da Selva, o musical de Ártica Cía. Erea Pérez por A Serie Clopen, do Centro Dramático Galego. Martina Cambeiro por Un Deus Salvaxe, de Talía Teatro. E os premiados son... Ártica Cía, espectáculo O Libro da Selva oficial. Moitas grazas. Oi, madre mía, estaba super tranquila e xa empecé a temblar. Non vou dar un discurso, simplemente decir que o diseño e a caracterización e o vestiario e toda a escenografía de Gustavo Brito, que está en Herbás e que traballa un montón con nós, e que puxen Ártica Cía porque ele é membro de Ártica Cía, e gustaríame tamén nombrar a todos, porque ao final hai un deseño, pero ao final somos unha compañía, todos nos maquillamos, todos sudamos a gota gorda, e gustaríame nombrar a todos os compañeiros. Entonces, en escena está Fernanda Barrio, que acaba de ser mamá, e sustitúe a Rocío González, tamén se maquilla, todas nos maquillamos, está Joel Alonso, Marcos Alonso, Irene Lorenzo, estou eu misma, está Anxo Fernández na técnica, na luz, estou temblando para a perna. Nada, moitísimas grazas polo nomeamento, polo premio, por este recoñecemento. Estades todos convidados a Ártica, a este domingo a Lugo a ver O Libro da Selva, vide a divertirvos, a bailar, a cantar e a ver a historia, un pouco polarizada incluso e un pouco máis política do Libro da Selva. Moitas grazas. E os finalistas, os premios de Millor Vestiario son... Carlos Alonso por A Serie Clopen, do Centro Dramático Galego. Carolina Dígale por Alta Costura, de Elefante Elegante. Rafa R. Martínez e Ana Gesto por Tromso, de Morra o Conto. Vaime tocar a mí o sobre difícil. E o premio vai para Carolina Dígale por Alta Costura.
querido e adorado momento. Yo, bueno, vou intentar falar galego, aunque non é a miña lingua materna, pero intentarei, non? A saliva pasa a ir correndo. Pero teño moito que agradecer. Quenes habedes valorado este traballo e a miña querida manada de elefantes, que agora non os vexo. María e Gonzalo, a mí tamén me temela a pierna. Porque sempre queréis, perdón, porque sempre queredes tanto en min moito máis do que eu o fago. É maravilla aprender e crecer a voso lado, como profesional e como persona, os adoro. Jaime, gracias por vir comigo esta noite. Máis dunha década aprendendo de ti, contigo. Gracias por ese lugar que hai para mí a tu lado. A Isa, mi cachito de todo, mi almohada, mi bastón, mi trampolín. A Lois, que con tanta paciencia, xa pasei o castelán, perdón. Aguanta las tormentas que atravesamos todos los que nos dedicamos a esto del arte. A mi familia, por embaldosar el suelo que piso para que no me cuele por los agujeros. Y, bueno, todos mis amigos. Gracias por todo lo que recibo. Gracias por esto, lo tenemos. As finalistas a mellor espacio escénico son... Dani Trillo por Un Deus Salvaxe, de Talía Teatro. Laura Iturralde e José Faro por A Selle Clope, do Centro Dramático Galego. Pablo Giraldez, o Pastor, por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Rafa R. Martínez, Miguel Gendre, Lara Pouso e José Faro Goti por Tromso, de Morra o Conto. E os gañadores a mellor espacio escénico son... Rafa R. Martínez, Miguel Gendre, Lara Pouso e José Faro. Non temos discurso preparado porque non contábamos. Isto xestouse en Nono Lab, un día tomando algo con Mani, pasando unha tarde de risas e dicindo como levar isto aos teatros. Unha idea que a priori parecía imposible, que era falar da gravidade, colgar uns árboles, que baixase un kayak. Coti dixo que todo era posible no teatro e así o fixo. Tampouco sei que decir, porque tampouco me esperaba subir aquí, pero tamén me temblan as pernas. Gracias por sentar precedente, chicas, supoño que é o escenario. Mil gracias. Somos unha compañía nova, entonces tampouco nos esperábamos tanto apoio, así que gracias por confiar en compañías que están empezando. Morro Conto e Tromso nace do puro amor ao teatro que supoño que todos temos, así que confiade no que queredes facer, faced o que vos dé a gana, e se queredes que baixe un kayak do cielo, facedeo, punto. Vivan as compañías novas, de verdade. Temos que apoialas a morte todos, porque son o máis importante que temos, Viva o futuro, vivan as compañías novas. E o premio a mellor iluminación vai para... Carlos Álvarez Osorio por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro.
José Faro Coti por Tronso, de Morra o Conto. Laura Iturralde por A Serie Clope, do Centro Dramático Galego. E o premio vai para... José Faro Coti por Tronso. Bueno, escribín unha carta directamente, porque unha vez estiven aquí e pasei no fatal. A realidade é esa. Non estou moi acostumbrado a falar en público, non me sinto moi cómodo, a realidade. Pero bueno, grazas a todos vos por estar aquí, primeiro de nada. Primeiro, quería darlle as grazas á miña familia, en especial á miña nai, que é o meu maior referente e guía. Moita fortuna telos ao meu carón. Mamá, papá, Anita, Pablito, Mati, Nico... Grazas aos meus avós que atravesaron o océano e pelexaron polos que chegaron detrás, de verdade. Fermina, Manuel, Pepe, Vicenta. Grazas aos meus compañeros de viaxe, a María, a Carmen, a Laura, a Mon, a Iván, a Fer, a Javi, a Juanca, e tantos outros que estades aquí, moitos non, pero grazas a todos, de verdade. Grazas a Nono Non por terme entretido e ensinarme que o éxito é o que reflexan as persoas que nos rodean e o fracaso de estar por enriba da súa tristura. Grazas ao equipo de Tromso por demostrar con amor e paixón polo teatro que en Galiza non son gran compañía, senón que faltan espazos. Rafa, tío, grazas por ter escrito este texto tan bonito, de verdade. Gracias a Lucía, Julia, Esther, a Miguel, a Lara, a Lidia, que tes un galego fermoso. Grazas a todas as persoas que adican o seu esforzo a construir un relato en forma de cultura para o povo. Moitas veces tendo outros traballos, logo bregando para sair aí a escena. Grazas ás compañeiras da ESAD, persoal de atención e servizo, profesoralo, por enriba de todo o alumnado, dunha escola que non é perfecta, pero sí é de todos e que temos que cuidar a todos, por ser pública, por ser única e por ser galega. Se me nota temblar aí, estou temblando. Bueno, e por último quería darlle as gracias a Salva e Moisés, veciños da Rúa Nova, que seguramente moitos de vos os coñecedes, este ano se xubilaron. Moitas gracias por ter traballado a terra na que nós hoxe podemos sembrar, de verdade. As finalistas a mellor espacio sonoro son... Alonso Casiade por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Julia Ammerman e Lucía Iglesias por Tromso, de Morra o Conto. Marcos Petete e Xosé Lois Romero por A Serie Clopen, do Centro Dramático Galego. E o premio vai para... Carjas o demo, Alonso Casiade, Reconversión. Moito obrigado. O premio non é meu, o premio é de todas as persoas que fan música, sexa como sexa, preferentemente ao vivo, especialmente as músicas que facedes
música para teatro, e espero que sintades partillado este premio as persoas que estades hoxe tamén aquí nomeadas canda min, que é tanto voso como meu, porque ao final isto xa sabemos como vai, non? Así que moito obrigado por partillar este momento. Eu son un simples mestre de escola que ás veces me deixades soñar con tamén ligarme co mundo da arte, por tanto, esta é unha maravilla, unha especie de soño, aparte de que vos vexo así medio anubrado, pero tamén é tamén é parte desa ensoñación. O premio, obviamente, non é meu, é de toda esta profesión do teatro, que tedes a sorte, aínda que sexa difícil, de seguir mantendo, cultivando e defendendo, sexan os tempos que foran. O premio é de Santiago Cortegoso Marían Bañobre. Moito obrigado pola confianza, segunda vez, moito obrigado. E o premio é de todo o equipo de reconversión, e agora vou me meter nun xardín, e especialmente é de Fran e de Celia, especialmente é de Cris, é de Artur, é de Goldi, é de Nani, é de... Que me faltou agora? Que me faltou? Quedoume alguén? Davide, que non está hoxe, e o propio Santi. Así que moito obrigado pola sorte de poder facer unha combinación entre todas dun espazo sonoro que eu creo que é maravilloso porque o fixastes vos, porque o creamos entre todas e ao mesmo tempo porque o vivo no teatro. Así que longa vida ao teatro, Palestina libre e viva a infancia tamén. Obrigado Tania, obrigado Amelia e obrigado Navia, a miña familia que hoxe me acompaña e sempre así. Vámonos que mañán é día de escola, veña. Seis, sete, oito, 9, 10, 25, 32, 34, 40, 42, 52, 3, 20, 75, 78, 84, 92, unha lata de cervexa baleira fai máis ruido cunha chea. Unha lata de cervexa. Unha lata de cervexa baleira. Non dá tempo. Non, é que non dá tempo, Máis de 300 obras publicadas. Non dá tempo nin de resumir. Teño unha idea. E se as cantamos? Algo hai que facer, Non dixo nada. Iso non está ensaiado. Pero isto é unha festa, non? É unha festa, gala, teatro, que Claro, sexa, María Bella. muller. Cantamos. Sí, cantamos. Un coro como nas pezas clásicas. Entón eu son coro e vos solistas. Vale, pero se temos unha bandaza aquí, pero mira, pai, por Facemos un Dios. pouco de todo, María, Veña, vai. Manolo Lourenzo ten máis de 300 obras publicadas. Pero iso cantas pulsacións de teclado son? E cantos ríos de tinta? Depende do formato, Lois, non? Claro. 300 obras publicadas, outras sen publicar, seguro. Artigos, conferencias, cursos son de 1.200 a 2.000 pulsacións por páxina. Como terás mans Monse, non? E iso, agora que se pode correxir sobre o picado, pero... María, como era daquela, nos principios, nos anos 60, o de... Lembras? A Olivetti, non?
Pling. Cedra. Eclipses. Ao Xardín dos Contos. Lendas do fin. Concerto. Lendas do fin, lendas do fin, lendas do fin. A lenda da Merda As decepción. veladas de filme. indecentes tamén. Merda de filme. Outro As mundo. dunas. Concerto. O Camiño das Estrelas. Invasión. A noite dourada de mi vida. Lionel. Pedra, O malestar do benestar. Merda de filme. Merda. A moza do mariñeiro. A noite dourada de mi Cedra. vida. Invasión. Cedra. Invasión. Agamenón en Aulide. A noite dourada de mi vida. O Xardín dos Contos. Manuel O Xardín Lourenço. dos Contos. Outro mundo. O Xardín dos Contos. A noite dourada de mi vida. Agamenón en Aulide. A noite dourada de mi vida. Unha idea xeral para acabar coa guerra. Unha idea xeral para acabar coa guerra. Unha idea xeral para acabar coa guerra. Manuel Lourenço. Neste escenario o noso corazón latexa. A ver. Seguro que o corazón das que están esperando polo premio tamén está aí pum, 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 Ai, veña, este non mete. Agora, de que músico... Non sei. A continuación, a lectura do Manifesto do Día Mundial do Teatro. Con todas vos, Carlos Callón. Ben, moi boa noite, para min é unha honra poder estar aquí convosco. Vou dar leitura a este manifesto onde poderemos ver tamén como a historia da represión da nosa lingua, da nosa cultura, non só aconteceu durante a ditadura franquista, mas tamén é bo tal vez lembrar como nos anos, durante a ditadura franquista, por exemplo, nos anos 40, houve unha serie de multas que están aínda moi pouco estudadas, por exemplo, como na cidade da Coruña se puxo unha multa por hablar al público en gallego, outras multas un pouco chuscas por ter aquí moi perto o bañador demasiado curto, outra unha señora que por practicar a nigromancia din que se continúa practicando a nigromancia que vai ter que ir vivir a Betanzos como se fose un castigo. Aí tedes unha peza de teatro moi interesante. Mas tamén está registrado como no ano 1941 neste mesmo teatro puxeron unha multa por acabar la función a 10 horas e outra multa por usar frases fuera de libreto. Eu non quero multa, vou ler. Dice que o xénero por excelencia da nosa literatura, tanto da tradicional como da impresa, é a lírica. Iso é verdade, mas tamén é mentira. A nosa é unha lingua que nasceu nun verso, mas nun verso que non se lía, senón que se representaba, que se facía carne na voz e nas mans. As xograresas e os xograres que danzaban, xesticulaban e cantaban a calor dunha lareira señorial ou na praza dunha vila, tiñan moito de comediantes. Vimos de moi lonxe. A nosa literatura trovadoresca é un tesouro abraiante, mas coñecemos só as tábuas do naufraxio. Cando no século XVIII se quixeron imprimir algunhas cantigas, o director da Real Biblioteca Española impediuno. Dixo, a poesía en galego es capricho, extravagancia, mal gusto. Insultábannos impunemente. Neses tempos estábamos nun palco, era para se mofaren de nós. El gallego y la criada. Los gallegos o mala raiva leveña. La gallega y los mandados. El gallego toreador. El gallego y las lechugas. Un crítico aseverou que non faltaba en Madrid unha peza cómica e que non houbese acento gallego cerrado e mollera máis cerrada todavía. Outro vomitou que eran lugareños rudos, con su lenguaje e sus muñeiras. Escarnesíase, onte como hoxe, un pobo traballador, un pobo emigrante.
Este pobo galego que fora do seu país ocupaba os postos máis precarios. Ensináronnos a degradarnos, a desvalorizarnos, a ternos por menos. As primeiras veces que o teatro galego subiu ás táboas, o público gargallaba mesmo nos momentos dramáticos. Aprenderan a cuspir no espello e aínda custa corrixir o camiño. Non foi fácil. Non é fácil. En 1801 ordenouse: en ningún teatro de España se podrán representar, cantar ni bailar piezas que non sean en idioma castellano. En 1867 apregoábase na Galiza outra norma proveniente da corte. En adelante non se admitan a la censura obras dramáticas que estén exclusivamente escritas en cualquiera de los dialectos de las provincias de España, pois consideraban que o teatro era el medio máis eficaz para que se generalice el uso de la lengua nacional, e non se referían á da nación galega. Estas normas dificultaron un teatro propio nos escenarios e desgaleguizaron, isto é importante lembralo, unha parte das farsas e entremeses populares que levaban séculos transmitíndose na nosa lingua natural. Ademais das prohibicións, viñan as chicotadas desde os xornais ou desde os ditames de publicación. O galego non é apto para el teatro culto que haya de ser representado. Mesmo o sotaque noso é un inconveniente que hace perder fuerza. Cando a profesionalización daba os primeiros pasos, hai 40 anos, un xornal da caverna alarmábase porque podíamos existir. Diz que nunha andadura lenta, pero eficaz, en el objetivo de imponer un teatro hablado y casi siempre originalmente escrito en lengua gallega. Moito ladran, moito andamos. A nosa lingua está de novo en crise. Este seu vello compañeiro, o teatro, algo sabe de como lidar coas crises. Nun momento en que o tanxíbel pide lugar fronte ao desengano do virtual, o teatro é unha chave decisiva para revitalizarmos a fala nosa. Ben o percibe quen lle tolle o andar. Precisamos dunha rede de exhibición viva, dunha educación escénica para todas e para todos, e duns orzamentos que sexan serios. E convén lembrarmos algo fundamental nestes tempos en que se espallan vellos novos odios. Nós somos as tataranetas e os tataranetos dese pobo emigrante de quen se rían nos palcos. Somos as tataranetas e os tataranetos que conseguiron pasar de caricatura a suxeito, cunha voz propia, que nos devolve dereitos, nome e algo moi importante na vida, horizonte. Sabemos que ser galegas e galegos é o noso xeito de pertencermos á humanidade. Lembremos, nomeemos, actuemos. Viva a memoria e a cultura do pobo traballador. Viva o teatro galego!
con todas, todos e todes vos, Paco Guitián e Lucía Sá. Aplausos. Boas noites a todos e todas e unha aperta moi agarimosa á gran familia de Casa Hamlet. Boa noite aos compañeiros, ás compañeiras nesta noite tan emotiva de homenaxe e celebración. E agora imos o que ir. Os finalistas a mellor adaptación e traducción son Artur Trillo por Un Deus Salvaxe, de Talía Teatro. Carlos Álvarez Osorio por A Metamorfose, de Sarabela Teatro. Paula Carballeira por Berenguela na Gaiola, de Galeatro e Xarope Tulú. E o premio vai para Paula Carballeira por Berenguela na Gaiola. Pois, moitas grazas. Vou falar moi rápido porque teño moito que agradecer. En primeiro lugar a Xarope Tulú, a Tenea, a Nico, a Galeatro, a Tone, a Alba, pola confianza e pola liberdade que me deron sempre. Cando me encargaron o proxecto, sabedes que a mí me gustan moitas encargas porque sempre nos poñen así uns retos. E para min o reto era falar con Manuel María. E o teatro fai estas cousas posibles. Gracias á Fundación Manuel María, por isto que fai que é tan importante, non traer, igual que nesta gala, traer ao presente, o pasado e traer a grandes nomes, Manuel Lourenzo, Manuel María, persoas coas que sen elas pois imaginaríamos un futuro moito máis pobre. E nós estamos nese futuro. Este presente é ese futuro moito máis rico grazas a Manuel María, grazas a Manuel Lourenzo e a Fundación que fai algo tamén moi importante que distribúe. O premio da Fundación Manuel María é realmente a distribución, unha distribución por moitísimos concellos de Galicia, que é o que nos fai falta. En realidade, tanto Xarope Tulú como Galeatro como a Fundación Manuel María deronme moitísima liberdade. E dar liberdade hoxe en día, compañeros e compañeiras, sabedes o que significa. Moitas grazas tamén a vos por estar aí na loita, por seguir imaginando ese futuro en liberdade na nosa lingua. Por último, como este domingo sai a flotilla global Sumuz, o Sumuz global, rumbo a Gaza, quería tamén mencionar esas persoas que siguen loitando pola liberdade, pola terra e polo respeto. Moitas grazas. Xa marcho, pero quería facer só un engadido para o público que a mí merece moitísimo respeto. Non digo que o máis, pero sí moitísimo que o público infantil e familiar e que creo que tamén debe estar mencionado como meu agradecemento por esa liberdade que nos proporciona. Graciñas. As finalistas a categoría de mellor texto original Clara Gallo e Pablo Reboleiro por Axelle Clopen, do Centro Dramático Galego. Iria Piñeiro por Vitoria, retrato dunha denuncia, de Iria Piñeiro. Santiago Cortegoso por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. E o premio vai para Santiago Cortegoso, Reconversión.
grazas. En primeiro lugar, creo que calquera persoa que estivese aquí neste momento tería a obriga, eu teño a obriga, de recordar a Manuel Lourenzo, porque este é o premio mellor texto original, creo que tamén é de agradecer que se fixese unha gala dedicada a él, na súa memoria, porque é unha figura fundacional, e creo que todos, ou polo menos case, fomos alumnos e alumnas del, así que moitas grazas por facer esta gala. En segundo lugar, gustaríame compartilo con Pablo, Clara, con Iria, que fostes aí os compañeros de nomeamento, e tamén con todos e todas as que escriben teatro en galego, a pesar das dificultades, a pesar do duro que é, do pouco apoio, pero seguimos aí defendendo a lingua, defendendo o teatro feito en galego. En terceiro lugar, este texto foi escrito dentro do Laboratorio de Escritura Teatral da Fundación SGAE a nivel estatal. Foi un proceso moi bonito, compartido con outras 5 persoas do resto do Estado. Íamos unha vez ao mes a Madrid, reuníamonos, falábamos dos proxectos de cada quen, así que gustaríame agradecerlle aos meus compañeiros, vou dicir os nomes, vou me atrever, a Almudena, Nuria, Josi, Quique e Tomás, todo o traballo conxunto, as achegas que me fixeron, en especial a titora, a Carol López, que creou un ambiente de traballo maravilloso, e ademais foi a primeira persoa que me dixo que este texto era un homenaxe. Eu dixen, non, isto é un exercicio de memoria histórica sobre as movilizacións da Ría de Vigo nos anos 80, e ele dixo, sí, iso tamén, pero isto é un homenaxe feita desde o amor, desde que me dixo iso, creo que non parei de pensalo en moitísimo tempo, moito lle teño dado voltas a isto. Eu que escribía desde a rabia, desde o compromiso contra o sistema, en fin. Quería agradecer tamén as persoas que colaboraron no proceso de documentación, que foi bastante potente, porque, como sabedes, fixen un exercicio de memoria dunha persoa que non ten memoria. Quería mencionar a 2 persoas que eu chamo os Manolos, que son Manuel Pérez Rúa, que ademais de ser técnico de Cultura do Concello de Moña durante moitos anos, foi antes traballador das CON e compañeiro de traballo do meu pai. Tamén a Manuel Curras Meira, sindicalista histórico, un dos que organizaron o secuestro do catamarán, que me dixo un día que falei con el que algo así como que non me gusta iso de que nos poñan como heróis, nos non éramos nin Curro Jiménez, nin nada diso. Nos éramos vítimas que tivemos que pelexar porque era o que nos quedaba. E tamén levo pensado moitísimo sobre esas frases durante todo este tempo. Compartilo con todo o equipo, porque un texto pode estar ben escrito ou todo o que queiramos, pero se non soa ben nos corpos, nas voces e nas almas dos actores e actrices, pois tampouco non valería demasiado. Entón, os outros 8 actores e actrices, porque vou meter tamén a Graciela especialmente, que foi a gran sustituta, grazas polo traballo, grazas pola implicación tamén de todo o equipo. Foi un proceso complicado, pero tamén maravilloso. Cando se fala moito dos pais, da familia, pois tamén se pensa moito na familia propia. Entón, Cora e Nuno, que estades por aquí, gracias por vir. Marián, grazas por todo. Deixo para o final a persoas que colaboraron no proceso de investigación, de documentación e que tamén formaron parte de todo isto, que son os meus irmáns. Susa está aquí, grazas. Meu irmán Fran tamén, que a verdade é que se enrollaron bastante a pasar polo proceso de recordar, non, todo aquilo. Os meus sobriños, a Antía está por aí tamén, e Fabio, gracias. E a miña nai, claro. Mamá, sei que hubo algo en algún momento que igual non te apetecía que se falasen destas cousas porque foron moi duras para ti, pero como foi escrita desde o amor é unha homenaxe, creo que comprendes. Así que gracias, mamá, por cuidar a papá tamén e por todo. Viva o Teatro Galego.
E as finalistas a mellor actriz secundaria son César Goldi por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Fran Lareu por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Josito Porto por Mofa e Befa, os dous de sempre, de Producións Teatrais Excéntricas. Estaba mal no papel. É verdade. Entón, o premio vai para Fran Lareu. Ai, jova, é a primeira vez que subo aquí a recoller un premio para min, porque outra vez foi no 21 e estaba María Peinado dando a luz no hospital a nosa primeira filla. Entón este premio é algo que significa moito para min, porque ben dado por dous momentos moi importantes, non? Que o nacemento de Nora. Xusto hai 1 ano e 2 meses estábamos aquí neste escenario, recordarelo todos e todas as miñas compañeiras, estreando Reconversión. E María Peinado estaba no hospital dando a luz a nosa segunda filla, Ava. Ben, hoxe supoño que estarán as dúas, non sei se expertas aínda, se meus pais e miñas irmás conseguiron poñer o streaming no YouTube. Supoño que algún día volveremos a merecer o apoio da Galega para formar parte da súa grella, non o sei. Quero compartir, evidentemente, este premio con Goldi e con Josito, que son compañeiros, amigos e referentes. Sobre todo quero compartir tamén o premio cos meus compañeros e compañeiras, Artur, Nani, Santi, Cris, Davide, Graciela, Celia, e todo o equipo enorme, porque construímos dende a comunidade, dende estar todos xuntos nese espacio da Cidade da Cultura e despois dende ali, dende a Catoira. Pero especialmente quero dedicar yo ás miñas 3 mulleres, a Nora, Ava e a María, porque son a forza que me fai seguir neste tremendo, difícil traballo que estamos. Moitas gracias. E os as finalistas a categoría de mellor actriz secundaria é pra Cristina por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Raquel Crespo por Alta Costura, de Elefante Elegante. Victoria Pérez por Victoria, Retrato dunha denuncia, de Iria Piñeiro. O primeiro vai para Cristina Collazo, Reconversión.
aquí entre as hormonas posparto, entre que me hago pis e me sale leche. Entón, para non pasar un mal momento, levo escrito aquí unhas pequenas palabras que non me voy a enrollar mucho. Ademais de ser un pedazo de espectáculo Reconversión, para que non o saiba, aumentou sustancialmente a natalidade deste país. Primeiro foi Fran, despois foi Celia e despois fomos nós hai 10 días que me iba a decir a min que estaría aquí. Quen será a próxima? Goldi? Nani? Davide? Artur? Graciela? Ou tal vez Santi? E brincadeira. Só quería nomear a este pedazo de elenco que se converteron nas miñas... E Davide, que tamén... Davide, non sei se queres tamén. Que se converteron nas miñas amigas e confidentes. Grazas por facerme mellorar como profesional. Con vos sentime sostida e apoiada constantemente. E non só elenco, a equipa inteira que traballou en Reconversión, sodes o máximo, che, como diría unha boa amiga Rosario. Grazas, Santi, por confiar en min para este traballo e grazas a todas vós por recoñecelo. E antes de que se acabe o mundo, segundo tramo, quero dar grazas á familia por darnos conciliación e poder seguir camiñando cos nosos bártulos a voltas polo mundo, que, como xa sabedes, non é nada fácil nesta profesión. Manu, Manuela, Évora, sodes o motor da miña vida. Moitas grazas por acompañarme. E que o teatro siga enchendo prazas e corazóns. Grazas. Día non podo saber se andas por aquí, se andas por alá, onde andarás. Acostumeime a ti, non podo pensar no que hai máis aló. Escarallaste da miña estupidez, máis parvo non hai. Quero buscar un remedio. Isto vai ser complicado. O gallá que estiveras aquí, o gallá que estiveras aquí, pra que a xente vexa que son feliz cada segundo que pasa. Vives dentro de mí, apertando os puños, trato de pensar. O gallá que estiveras aquí, até o infinito abro meu nariz. O gallá que estiveras aquí, polas rúas vou ao metro do Chea. O gallá que estiveras aquí, e que máis me dá o que van pensar. O gallá que estiveras aquí, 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 o gallá que estiveras aquí. Gallá que estiveras aquí, unha lata de cervexa baleira. Gallá que estiveras aquí, fai máis ruido que Unha lata de cervexa baleira fai máis ruido que unha chea. Unha cervexa baleira. Unha lata de cervexa baleira
máis ruido que unha chea. Non parece ser este o momento máis doado para celebrarmos unha festa. Non. Hai moita oscuridade aí fora. E moita dor. Non parece o máis adecuado para rematar con festa, Arancha. O novo mundo das gloriosas utopías derrúbase en menos dunha década. Vista a situación así, preguntámonos que espazo ocupará agora o teatro. En que lugar do corazón humano estará nestes días e nos que están por vir? Non. Hoxe non é día de festa. Ou polo menos de alegría desatada. Xa. Mas quen dixo que o teatro se alosase só no ventre da alegría? Neste tempo, como en todos, son urxentes as demandas e precisas as análises e as críticas, Neste ámbito noso xeral, deshumanizado e branco, hai unha cousa da que non podemos prescindir. Da nosa vontade de humanizalo, de facelo referente e humanizalo de novo. E niso, o teatro ten moito que contar e documento que esgrimir, porque naceu con esa vocación de ser noticia, e ronsel, xardín e ágora. Un lugar para o reencontro presidido pola estrela boreal. Este ano, agosto veu con sol e con escuridade. A escuridade do mar, do ceo, das rúas, a parálise dos ollos. Os penidos vellos ensaian o seu abrazo pro fillo que nunca marchou. Unha mañá con sol, a paisaxe gala acóllete, Manolo. Faise galaxia contigo. E nós aquí, Manolo, no proscenio, no abismo, camiñando por este arame, cunha lata de cervexa. A continuación, con todas vostedes, a Xunta Directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Moi boa noite. A Xunta Directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia concédelle o premio de honra Marisa Soto a Luma Gómez. En recoñecemento a unha trayectoria exemplar e o seu compromiso co desenvolvemento do teatro galego. Con este galardón recoñecemos e festexamos unha vida adicada ao teatro e ao compromiso de loita para acadar dereitos e recoñecementos tan necesarios na nosa profesión. Luma é, antes de nada, unha compañeira.
Mais cabe destacar as súas 4 décadas adicadas ao teatro. Cofundou varias compañías teatrais, implicouse activamente na consolidación das estruturas culturais do país, incluída esta asociación, na que nunca deixou de participar de xeito activo. Aínda leva o número 4 no seu carné de socia. Unha compañeira que brilla con luz propia, que día a día foi poñendo o seu grán de area para avanzar na loita sindical, no feminismo e sempre no noso idioma, tanto dentro como fora dos escenarios. Compañeira, con este premio queremos recoñecerte como unha figura esencial das artes escénicas de Galicia, cun labor que resulta imprescindible para comprender a evolución e consolidación do noso sistema teatral. Luma, aquí te lo teu premio. Boa noite. É para min unha honra recibir un premio que leva o nome da miña querida compañeira Marisa Soto. Agradezo á directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia que pensaran en min, xa que con moitos dos seus membros traballei en directivas anteriores. Foi todo un placer. Algúns non nos coñecía, pero traballamos xuntos como se nos coñecéramos de toda a vida. Levo xa case 60 anos neste oficio e aquí sigo. Fixen máis de 50 espectáculos, ademais de cine e televisión. Hoxe quero reivindicar aquí a miña xeración, porque resultamos ser clave na construción do teatro profesional deste país e na creación das estruturas necesarias para desenvolvelo. Pode parecer que as cousas sempre foron así, mas naquel tempo non había nada, nin axudas, nin redes, nin centro dramático, nin asociación de actores e actrices, nin a GADIC, nin ESAD, mesmo nin premios María Casares. Desde o comezo nos comprometemos coa lingua e a cultura galega con determinación, mais tamén nos comprometemos coa mellora e dignificación do noso traballo. Ao teatro nunca se lle regalou nada e todo o que se conseguiu foi con moito esforzo. Sei que non é suficiente e que queda moito por facer. Agora terán que ser as novas xeracións as que leven adiante esa tarefa. Desexolles o mellor
a mellor sorte do mundo e que saiban aplicar o seu esforzo con intelixencia e determinación. Durante esta longa travesía, non sempre tivemos o apoio e a comprensión dos poderes públicos. Mais preciso sería dicir que case nunca tivemos o apoio decidido da Administración, que a cotío tivo que ser presionada e forzada para que dera os pasos necesarios, male a ser a súa responsabilidade significativa o fomento, apoio, desenvolvemento e protección da cultura propia. En esta tarefa deberían estar implicadas todas as administracións, a autonómica, a estatal, pero tamén as locais. Investir en cultura é, sen ningún xénero de dúbidas, investir en paz, progreso e prosperidade. Por iso a Unión Europea recomenda que se dediquen a políticas activas culturais o 2% dos orzamentos das distintas administracións. En Galicia, esa porcentaxe está no 0,8. Queda, pois, un longo camiño por percorrer. Como di Federico García Lorca, un pobo que non axuda e non fomenta o seu teatro, se non está morto, está moribundo. Durante estes anos, esta profesión ofreceume o privilexio de afrontar moitas e diversas personaxes, como Medea de Eurípides, Séneca, Anuil, Xas de Un soño de verán de William Shakespeare, Dora de Os xustos de Albert Camus, Lady Macbeth de Shakespeare, Toniña de O enfermo imaginario de Molière, Rosiña de Unha rosa e unha rosa de Suso de Toro, Urxa de Carlos Piñeiro e Alfredo Pinal, Marica da Fame do Bosque animado de José Luis Cuerda e un sinfín máis, tanto clásicos de todos os tempos como autores galegos, tanto protagonistas como secundarios, tanto comedia como drama ou traxedia. A verdade, foi intenso e divertido. Así que aquí estarei mentres o corpo e a mente aguanten. Eva, ningún paso atrás. Eduardo, que nos quiten o bailao. Grazas. Con todas vos, Carlos Sante e Tatiana Mouro. Qué emoción estar aquí outorgando premios no Rosalía Colón, nesta gala dos Mestre Casares. No, equivoqueime. Non
María Mateo. É que nunca subín con un escenario, é a primeira vez, estou nervioso. Bueno, imos ao chollo, veña. Os nomeados a mellor actor protagonista son... Evaristo Calvo por Mala vida e pior morte de Ricardo III, de producións teatrais excéntricas. Fran Lareu por Un tal Romeo, de A Ramboia. Santiago Cortegoso por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Boas noites a todos, que o meu compañeiro non me deixou falar. Viña moi apurado. Eu estou ben. E o premio pa mellor actor protagonista vai para Fran Lareu. Joder. Non sei que decir. Bueno, sí, a ver. Un tal Romeo é un espectáculo escrito por María Peinado, a miña parella de vida, que fala do fracaso. Fala do fracaso no amor, creo que por sorte non é o noso caso. Fala do fracaso do actor, sí que un pouco é o noso caso, aínda que hoxe me dedes esta alegría inmensa. Antes esquecime de agradecer a todos os que votades. Me votarades ou non, de verdade. Moitas gracias por facerme vivir este momentazo. Un tal Romeo podría ser, sí, unha nota autobiográfica, porque creo que María se inspirou bastante en min, para falar deste fracaso. Unha vez dixeronme, xamais serás protagonista. E coño, hoxe estou aquí. Quero dicir... Collendo un pouco de todo o que se foi dicindo na gala, as novas xeracións sodes o máis importante que ten hoxe en día o teatro. As vellas xeracións, se lle pode chamar así, con voso permiso, sodes a base do noso esforzo e da nosa forza por seguir. Un tal Romeo foi montado sin ningún tipo de axuda pública, sin ningún tipo de axuda económica pública. Foi montado grazas a un esforzo, a unha ilusión, a pelexarnos por estar aquí, por sobrevivir. Foi montado grazas a María, a Germán, a Anxo García, a Nuria Sotelo, a todo o equipo e equipa inmenso que ahora mismo non podo nombrar porque me esquecería de alguén. Pero outro día, hai cousa de un mes, falaba con un programador en País Vasco que dicía que o problema do sector é que a bañeira está moi chea e pretendemos meter moitas cousas. Pero, ollo, daba unha solución. E a solución non pasaba polo que moitas veces, demasiadas, escoitei aquí en Galicia. A solución non era que facer fortes a uns poucos e que os demais desapareceran, non. A solución, dicíame, pasa por facer a bañeira máis grande, por meternos todas e todos e convivir, e facernos forte, porque somos un sector que sempre loitamos polo noso e o noso é o de todas. Entón, por favor, exixamos ás administracións máis apoio, máis axudas, porque que significa nova creación? Acaso alguén maior de 35 anos non ten dereito a empezar de cero, a empezar un novo camiño? Nova creación podemos ser calquera. Nada, agradecer especialmente a María, porque vivo con ela todos os días, evidentemente, e as nosas fillas que están na casa, como xa dixen antes, pero dicir unha cousa moi importante. Neste caso, Cris, viches aquí coa túa valentía de a parte viroxe, como dicían os vellos, recén parida. Pero hai unha cousa que pasa nas mulleres, e nas mulleres artistas especialmente. Parece que cando están embarazadas, cando dan a luz, desaparecen do mapa. María Peinado, ti estás aquí. Hoxe este premio é teu. Quérete. Moitas grazas.
As finalistas, a mellor actriz protagonista son... Iria Piñeiro por Vitoria, retrato dunha denuncia, de Iria Piñeiro. Marta Lado por Un Deus salvaxe, de Talía Teatro. Natalia Pajarito por Aserie Clopen, do Centro Dramático Galego. E a gañadora, a mellor actriz... Chan, chan, chan. ¡Natalia Pajarito! Grazas. Uf. E agora que? Moitas grazas. A ver, vou organizar porque escribí un mogollón de cousas. Pero non trouxe ninguna. Entón agora están como todas así. A primeira é darlle grazas á miña filla, Nair, porque non é tan fácil ter unha nai payasa, así que forte aplauso para ela. A meus pais, obviamente, que están aí tamén, o apoio familiar, pero como teño tantas familias. Moitísimas grazas a Serie Clopen, a Pablo, de verdade, gracias por darme as alas para facer iso. E por confiar tanto en min, creo que te mereces unha parte. Así que gracias, Pabliño, porque ao final son un montón de anos, ¿no? Entón as gracias deberían ser dende a Casa Encantada con Sandra, que me deixou a Palestina, que está de camiño á seguinte fragata, Sandra e Pasqui, a Chévere, a Salanasa, que foi a nosa escola. Eu ainda non tiña escola de teatro. Ainda non estaba de Vigo. Gracias a Clopen, porque Clopen foi maxia. Eu só podo facer cousas como as que fixen con maxia, e iso foi o que pasou en Clopen, así que gracias a todas. Inés... Madre mía, madre mía, madre mía! Mátame, Rosa Moledo. É un chiste particular, Rosa. Inés, Luz, Marián, que nos fixo a Tatatus, aquí están, un ser moi especial que me acompañou no camiño payaso. Marián, quérote. A todas. Johanna, Marta... É imposible isto. É unha charra. Claro, tamén quería facer... Mira, da igual. Eu quería facer un montón de cousas, pero non me saben, sabes? Entón, onde están os malos? Que estamos todos aquí... Quería reivindicar... Hostia, reivindicar é difícil con eso. Quería reivindicar... Ui, que me lo trago. O humor en femenino, porque dixo... Gracias. Porque os meus payasos, a miña familia payasa, o sea, os quero moitísimo, pero tamén tería que agradecerlle as miñas payasas coellas, que foron as que me fixeron os dentes, a Marta Silla e Tefi. Quería reivindicar un montón de cousas, pero... Canto levo?
Creo que isto non da música. Fai a música, calquera cousa, Carlos. Manicómicos, malados. É que claro, manicómicos, viva manicómicos. Viva o circo! É que se me vai a escapar algo. Viva o circo! O circo... Se complica. O circo tamén como medio de expresión que creo que quedou máis que demostrado, defendo moitísimo como entretenimento tamén, non é unha escala de valores, pero penso que ten moitas cousas que dicir. As payasas temos moitísimas cousas que dicir, verdad, María? Sacarme de aquí. Grazas á asociación, é verdad, a asociación. Gracias por votarme. Iria, claro, a Marta non a conozco tanto, pero con Iria facía cabaré na sala NASA, así que teño que compartirlo tamén cas vídeos, compañeros. E os nomeados ou nomeadas a mellor dirección de movimento son... Armando Martén por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Esther Latorre por Tromso, de Morra o Conto. Marta Alonso Tejada por A Serie Clopen, do Centro Dramático Galego. E o premio vai para... Faime música aí. Marta Alonso Tejada. Bueno, ben, moitas grazas. Para min é unha ilusión moi grande recibir un María Casares, a mellor dirección de movimento e para a serie Clopen. Non sei, como a noite está peliaguda, é un desexo. Para min foi unha honra acompañar o circo na primeira produción do Centro Dramático Galego desta disciplina. E toda a equipa a vivimos con moita responsabilidade, con moitísimo amor, poñendo, non, todo o amor para o sector, tendo en conta os que estábamos ali e os que non estaban, non? Entón, eu o que quero que subades todas e todos, porque non vai a ser que nos quedemos coas ganas, así que todos os corpos en movimento para aquí, porque si hai que subir. Non que non? Sí! Quen é aquí a directora de movimento? Vamos, ale, en pé. Claro, vinde, non vayamos quedar coas, pero rapidito, áxil, a ver, que se note. Aquí falta xente, claro, vamos. ¡Vamos! A verdade é que na produción todo era moi coral, non había que dicir as cousas, pasaban porque estábamos todos metidos no fluxo, isto aquí... E falta Guille, claro. Que facemos un frotis-frotis, non? Bueno, gracias, sí. Eu quería compartir este premio con toda a equipa, pero en especial con vos. O elenco, os corpos, non? Uns corpos que para... Eu gosto moito co rollo dos corpos, que todos os corpos importan, que todos os corpos son importantes, todos contan, e estes son uns corpos particulares, xa todas e todos os do circo, que teñen o rigor, unha excelencia, unha trayectoria, unha loita, un empeño, unha ilusión, todo isto posto nunha disciplina super dura, que non só é a beleza e o asombroso, senón tamén pois, todo ese rigor e ese empeño e loita, e entón para mí foi unha honra acompañalas, acompañalos, así que, bueno, gracias por hacerme casito e estar aquí, moi...
E nada, marchamos xa, moitas grazas. Eu quería lle dar as grazas a Pablo Reboleiro. Este foi un proceso increíble, precioso, un soño, como dicía Pajarito. Maravillosamente dirixido por Pablo, que foi unha maravilla, xente, ou seja, traballar así, en fin, é o que teria que ser sempre. Xa está. Gracias. E os finalistas a mellor dirección son... Pablo Reboleiro por A Serie Clopen, do Centro Dramático Galego. Rafa R. Martínez por Tromso, de Morra o Conto. Santiago Cortegoso, Carlos Álvarez Osorio e Natalia Feijó por Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. And the Oscar goes to... Dirección sen movimento, vale? Anterior é con movimento, ahora sen movimento. E o premio a mellor dirección vai para... Santiago Cortegoso, Carlos Álvarez e Natalia Feijó por Reconversión. A ver, Carlos. Non parde de traballar este home. Moitas grazas. Eu xa falei moito antes, e como non quero monopolizar, prefería que falasen... Fai moita ilusión que fale Natalia. Bueno, eu non contaba falar, pero vou ser moi breve e devolverlle a pelota a Santi. O primeiro de todo, agradecer a Santi por convidarme a participar dun proxecto que para min resultou maravilloso. Foi unha viaxe que me cambiou. Gracias a Carlos tamén por todo o acompañamento e grazas á equipa por acollerme e arrouparme. Aproveito e grazas tamén á miña familia, mamá, papá, aboa e a familia escollida tamén, que non de sangue, as que estades na casa, a Álvaro, Paula e as que xa sabedes quen sodes. Por último, grazas tamén a todas as persoas que, como Santi, apostades polas caras novas, as técnicas, as programadoras, as compañías que nos tendedes a man e que nos facedes máis fácil entrar neste mundo tan maravilloso, pero que ás veces pois costa dar eses primeiros pasiños. Moitas grazas. Vou falar eu porque tengo que marchar para arriba outra vez. Moitas grazas sobre todo a Santi por convidarme a este proxecto. Hai unha cosa moi chula en Reconversión. Reconversión é un proxecto persoal de Santi, má da historia de seu pai, pero que fala tamén do traballo colectivo, da necesidade de unirse, de unir pezas, de unir xente. Reconversión é un traballo, unha montaxe de unión, de equipo, como poucos. É que, decir, Santi foi moi xeneroso, confiou moito no equipo e eu creo que hai unha codirección non só de non los tres, sino de todos os actores e actrices, de Armando, de Caxade, de Pastor. Hai unha equipa, Marián, hai unha equipa detrás moi grande, moi comprometida e que Santi, sendo un proxecto tan persoal, deu moito marxe para traballar todos e todas xuntos. Moitas grazas, Santi, moitas grazas a toda a equipa. Eu teño que dedicar isto ás dúas mulleres da miña vida. Sei que é algo que estades dicindo todas e todos,
Aí está Fátima. Naya non está, pero grazas por aturar esta, todos sabemos, esta profesión. Temos calendarios, horarios que son unha tolería. A conciliación familiar é moi complicada moitas veces. Grazas por estar aí. Grazas, quero vos. Graciñas. Eu marcho. Agora debateremos como imos facer co premio, a ver se para partirlo en 3 cachos idénticos. Pero, como di Carlos, igual habería que partirlo entre 20, que son os que aparecen no programa de man de reconversión. Non quero entrar en polémicas, pero eu sempre estive a favor de apoiar as compañías novas, desde que Ibuprofeno foi unha compañía nova, e sempre o apoiei. Pero, por si acaso, igual pensa que as compañías veteranas imos sobradas, gustaríame dicir que montar unha obra de 8 actores e 20 persoas require unha estrutura e unha experiencia que tamén hai que valorar. Por dar un dato, Ibuprofeno Teatro deu perdas o exercicio 2025 por meterse neste embolao. Entón hai que apoiar as novas, pero tamén as estruturas consolidadas que se atreven a facer proxectos desta envergadura e lle dan cabida e postos de traballo a moita xente. Ademais, postos de traballo en condicións, pagando todo o que hai que pagar. Entón, digo, por si acaso, sabes? Dito isto, o dato que deu Luma que tiña pensado de Adreu é fundamental. A Unión Europea recomenda 2% para a cultura. Estamos no 0,8%. Pero para investir noutras empresas, noutros proxectos empresariais, non temos problema. Por favor. Moitas grazas. Parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Carlitos, ¿estoy bien acá? Gracias. Fíjate, Tito, Alejandro Jato. Una lata de cerveza vacía hace más ruido que una llena, ¿viste? Unha lata, Roberto. Unha lata. Unha lata de cervexa. En Nevelar. Unha. Se cree Rosa Moledo esta, pero marcala. Unha lata. Unha aberto. O A é sempre aberto, Roberto. E o O? Ai, Dios. Redondo, Roberto. Iso. É redondo. Alejop. O teatro mente, tanto máis que funda as súas intrigas en mitos, eles mesmos enganadores. Unha política rigorosa non pode permitir tal cousa en nome da verdade, Todos sabemos que traxedia, drama e catástrofe son palabras que foron considerablemente enfraquecidas, que perderon mesmo o seu sentido. Sorprende que citemos a Manolo Lourenzo só como dramaturgo. Aínda podemos escoitar o eco de inmensas barbaridades do xeito de... Iso xa o fixo Shakespeare moito antes. Para que insistirmos? Que lle deu? Tan terrestre que acaba sendo aéreo como ave que nunca perde o camiño de volta a esta terra rica en pan, en augas e en latín, onde habita a nación dos galegos, e onde o bispo de pedra reparte co seu báculo as racións de vento que nos tocan segundo a ubicación de cada tribo. Manuel Lourenzo. Ay. Lourenzo. Sí, señor.
Lourenzo constitúe a fonte máis caudal e poderosa da nosa literatura escénica. Compañeiras, que Manolo fixo de todo, Fixo poesía, fixo prosa, fixo teatro, fixo crítica. E ben sabes, series, cinema, cursos, conferencias, traducións... Traducións, sí. Efectivamente, traducións. Pero entón, o lóxico sería que Manolo Lourenzo fose traducido a outras linguas, non? Claro. Facemos un anaquiño de Lionel o malestar do benestar. Feito. Imos ao proscenio. Aquí. Sí, no, con distancia. Aquí. Veña. Dentro do foco. Bueno, empecemos de novo. Veña para atrás. María. Sí. Facemos un anaquiño de Lionel. Feito. Veña, imos. Por que matarse se o teatro é unha mentira? Sí. Hereditaria. E que? Que unha mentira hereditaria non deixa de ser un compromiso. Collo sacho. Pourquoi se tuer si le théâtre est un mensonge? Oui, héréditaire. Et alors? C'est qu'un mensonge héréditaire demeure un engagement. Prends la pioche. Oh, quelle jolie, madame. Why kill yourself if the theater is a lie? Por que matarse? Why? Se o teatro é humano. Why kill yourself? Pega na enxada. Unha mentira hereditaria. Por que matarse? Si el teatro es una Teatro mentira. é humano. Why kill yourself? Por que matarse? Pega na enxada. Unha mentira hereditaria non matarse? deixa de ser un compromiso. Unha mentira hereditaria non deixa de ser un compromiso. Non deixa de ser un compromiso. Non deixa de ser un compromiso. Unha mentira. Unha mentira. El teatro es una mentira. Compromiso. El teatro es una mentira. Compromiso. Una mentira. Una mentira. El teatro es una mentira. Una mentira. Una mentira. Compromiso. El teatro es una mentira. Compromiso. El teatro es una mentira. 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 Compromiso. Tannenbaum, wie weiß ist dein Blätter. Oh Tannenbaum, wie weiß ist dein Blätter. Du blühst nicht nur zur Sommerzeit, nein, auch im Winterbergs nicht. Oh Tannenbaum, Bravo, rapaces. Intercambio cultural, meu. Xa, se este fora un país normalizado, iso sería o lóxico, porque logo sí, Shakespeare escribiu en galego sempre. Xa. Non sería o lóxico, sería o normal. Pero o normal non é sempre o habitual. Debería ser. Veña, vamos a rematar isto. O Ponte ali. normal A vida é A vida é No, Noso texto da aquí razón. cobramos igual. Vamos cortando. Vale, non pasa nada. Aquí non cobramos por tempo. Señoras e señores, con todas vos, Margot Alvarado e Cristina Fuentes. Boas noites. Boas noites. Os finalistas a mellor espectáculo de monicreques, obxectos e figuras animadas son... A Biblioteca Galáctica contra a IA Fantástica, de Tanxarina. Castelao, un corazón a intemperie, de Fantoches Baix.
Gabinete Mirabilia, de Pablísimo. E o premio vai para a Biblioteca Galáctica contra a IA Fantástica. Boa noite. Quería facer unha homenaxe en este momento aos meus queridos Miguel e Andrés, que están montando en Foz, non poden estar aquí, están montando a biblioteca, e creo que o local é un pouco pequeno. Entón este é meu pequeno homenaxe. Quita a parte, quita aí. Aguanta aí. A ver. Quedou ben? Quedou? Bueno. Isto é unha homenaxe a todos as compañías, os compañeiros de títeres, que a veces vamos aos lugares as medidas non se corresponden. Pero o noso compromiso é tan grande que sempre realizamos o espectáculo. Estamos aí. Ben, para nós foi unha honra que a editorial Galaxia nos reunira un día aos tres da compañía para sentarnos nunha longa mesa de despacho e nos dixeran que querían facer un espectáculo como Licreques para celebrar os 75 anos da editorial. Pareceunos algo extraordinario. Estábamos moi emocionados e dixemos que sí, nós podemos. Levamos 45 casi e malo será. E fixemos o espectáculo. A verdade é que tivemos sorte porque nos reunimos un grupo de xente para facelo en Taxarina, xente moi comprometida en contra da guerra, xente a favor da paz en Palestina, e pola liberdade tamén do Sáhara. E aí estábamos todos juntiños para facer o noso espectáculo e celebrar 75 anos de literatura, que non é nada doado. Aí estivemos e se fixo o espectáculo grazas a que o noso amigo Pablo Pastor, que está aquí, fíxonos unha estupenda biblioteca para ter un escenario, para unha escenografía, uns bonecos extraordinarios que logo vos contará o meu amigo Carlos Labraña, que teño aquí ao lado, como decidiu facer o guión do espectáculo. Contamos tamén con Ailén Kelderman, que fixo a música, e Cloti vestíunos a todos. Vestiu Andrés do señor Lamote e a Miguel do malísimo Smith. E aí está o espectáculo. Estáse montando hoxe, afortunadamente, para mañán ter o público infantil, o que nos queremos, o público que para moitos deles por a primeira vez van ver teatro e teatro en galego, que son o noso futuro e temos que cuidalos e para nós é unha grande responsabilidade. O guión do espectáculo o fixo Carlos, que vos vai contar aquí un poquinho como o fixo. Hola. Grazas. Bueno, agradecer antes que nada a Tanxarina e a Marcos Calveiro de Galaxia por confiar en mí para a escrita do texto. A verdade que foi un proceso moi bonito con Tatán,
con Andrés e con Miguel. Na Biblioteca Galáctica unen as forzas o teatro coa literatura e os personaxes clásicos da literatura infantil, como decía Tatán, en Ramón Lamote, en Espantallo Amigo, Toribio, Lobo Namorado, van loitar usando como ferramenta a escrita e a nosa lingua contra a intelixencia artificial, aínda que, como estamos a ver neste mundo no que estamos, non sabemos se é tan perigosa como a intelixencia natural. Por iso, só podemos dicir non a todas as guerras. Grazas. Continuamos. Os finalistas a mellor espectáculo infantil son... Berenguela na Gaiola, de Galeatro e Xarope Tulú. Vigo Palula, o espectáculo, de Ainé. Coa cabeza nas nubes, de Sol. O libro da selva, o musical, de Ártica Cía. E o premio vai para... Berenguela na Gaiola. Mandoume falar a min primeira, así que vou falar eu. Bueno, moitas gracias en primeiro lugar a todas as compañías que facedes e facemos teatro infantil e familiar. Sabemos que non é cousa doada, é verdad que nos meten ás veces en sitios onde non collemos. Moitas veces, de feito. Moitísimas gracias á Fundación Manuel María e Alberti, que está aquí con nós, porque este non é un premio, é o premio. Porque de nada vale que che dean un premio se o espectáculo queda metido nunha nave collendo piolla. Bueno, tamén hai que darlle gracias aos que deron Añica, ao Fiote Carballo, e ao SDJ, que tamén puxo algo de carto. Eu quería yo agradecer á familia García, porque se non cajanse no cono, porque fixeron unha reunión na casa, e fixeron tortilla e todo. A familia García e, sobre todo, o meu compi, Nicolás Ernesto, por... Gracias a Nico, porque gracias a él levamos 11 anos facendo isto e ojalá duremos algo máis. Costounos un divorcio, unha miniña, vaya, que foi unha maravilla. E tamén moitas gracias a todas as amigas e amigues e amigos que nos axudaron en algún momento da nosa vida a cargar e descargar a furgoneta. Moitas gracias. Ai, pero estades moi longe, vide un pouquinho. Pois moitas grazas, compañeiros e compañeiras, por votarnos. Grazas ao resto do equipo que non está aquí, e voume meter no embolado de nomealos. Xavi, Nacho, Lore, Carolina, equipo Urdime, faltame alguén seguro, a Carmen. Gracias. Grazas, equipo, por facer ver posible. Claro, moitas grazas a miña familia, que se nós hoxe ganamos un espectáculo familiar é porque temos unha familia e uns colegas que iso que nos axudan moitas veces máis das que nos gustaría a cargar, descargar furgo, a traficar con tuppers e algunha que outra vez a cortar algunha madeira.
E moitas grazas ao Fiote e ao Concello de Carballo que coproducen este espectáculo, pero que coproduciron moitos outros dos nosos espectáculos. Hai tantos concellos que maltratan a cultura, que ter a sorte de ter nacido nun que impulsa e que é un referente neste país, pois é un orgullo. Viva Carballo! Viva Carballo! En especial, gracias a Carmen e Antón Porteiro, porque cando era unha pequena que lle empezaba a interesar o teatro, meteronme directamente entre bambalinas. Aí nunca montei máis focos que con 10 anos, creo. Ensinaronme que isto podía ser unha profesión. Nada máis. Moitas gracias. Vale, así, rapidamente, Manuel Lourenzo, ademais de ser dramaturgo, escritor, todo o que estamos falando, foi formador, non? E formou moitos das persoas que estades aquí entregando os premios. E é fundamental esa figura do formador, porque formar o público, formar os actores e as actrices desde que somos pequenos, fai iso que tantas veces chamamos a creación de público. Pois o público empeza desde os pequenos e desde as pequenas. No meu caso, a mí quen me formou foron dúas persoas que formaron outra moita xente que estedes aquí neste teatro, que foron Ricardo e Bea, nun grupo que era o Grupo Sardiña, daqui da Coruña, do Instituto da Sardiñeira e do Instituto del Viña, vai por vos Ricardo e Bea. E tamén quería dicir que esa formación é fundamental facela dende cativos e cativas, e é fundamental fomentar o teatro dende eses nenos e nenas. Vivimos un tempo, dende a pandemia, no que os hábitos de consumo no público familiar están mudando radicalmente. Temos que ser conscientes de para que o seguinte premio que vai haber a continuación, que é o premio a mellor espectáculo, se poida levar a cabo, é porque ten que haber un público. E para que ese público exista, temos que formar as xeracións que veñen. E para que esas xeracións que veñen vayan ao teatro, é fundamental crear espazos, crear redes. As administracións teñen un proxecto en riba da mesa dende fai un par de anos que é un proxecto de circuito escolar. Un proxecto que foi presentado tanto a políticos dun lado como a políticos do outro. De momento non estamos recibindo ningunha resposta. É un proxecto de país, é un proxecto de toda a profesión, así que pedimos, por favor, que ese proxecto que tedes en riba da mesa que o apoiedes, porque se a cultura é un dereito para a xente adulta, pero é un dereito tamén para a infancia e para a xuventude. Moitas gracias. Moi rápido, porque eu xa falei. Só quería, escoitando esta xente nova, desde o meu punto de vista, e decir tamén, pois, facer o que vos dixen antes, que o teatro sempre presente, que aquí estamos persoas de diferentes xeracións, non hai que esquecer de onde vimos, nin cara onde imos. Claro, escoitando isto, unha vez máis, gracias a Xaropectulu e grazas a Teatro pola confianza por chamarme para este proxecto, pero vin co meu compañeiro Chiqui Pereira de Berro Bambán, que desde hai moitos anos estamos tamén pelexando polo teatro infantil en Galicia, moita outra xente que estades aquí diante. Tamén teño que decir neste sentido que no xurado do Premio Manuel María, creo que estaba Manuel Lourenzo, e tamén foi unha aposta do xurado do Premio Manuel María abrir ao público infantil e familiar. Nada máis. Moitísimas gracias. Moi brevemente, efectivamente, a cuarta edición do premio do certame Manuel María de proxectos teatrais foi para esta obra e o xurado presidido por Manuel Lourenzo tuvo a valentía de premiar entre os proxectos presentados unha obra que un pouco eufemísticamente dice familiar. Nas 4 edicións nos conservamos unha única persoa dentro do xurado, que era Manolo Lourenzo, que o presidía. No que na parte que a nos toca de todo isto, a Manolo Lourenzo vai dedicado este premio e esta obra e todo o que poidamos facer, porque el é o mestre. Convidarvos a que participedes, acabamos de convocar a 5ª edición, participade, creo que vale a pena e a proba é esta grande obra. Unha última cousa, que será na casa vanme matar. Vai por a miña nai e por o meu pai tamén. Veña, moitas gracias. Hasta luego.
e as e os finalistas. Isto xa se acaba, Manolo. O mellor espectáculo son... A serie Klopen, do Centro Dramático Galego. Reconversión, de Ibuprofeno Teatro. Tromso, de Morra o Conto. Este non quere. O último. O premio vai para Reconversión. Moitas grazas. Puxen no grupo de WhatsApp que quen quixese falar, que falase, pero nada, ni caso. Parabéns ao equipo de Klopen polo maravilloso espectáculo que fixeron. Teño moitísimas ganas de ver Tromso, que non a puiden ver, pero as referencias que teño son maravillosas, así que parabéns aos dous espectáculos que compartimos a nominación. E parabéns e gracias a todos e todas os que facedes teatro, se xades compañías novas, compañías veteranas, da igual, temos que loitar xuntos para que o sistema teatral funcione. Vale, iso é o máis importante. Quedémonos con esa idea que Manolo Lourenzo tiña clarísima tamén. Manolo, eu recordo que sempre me acordará iso, dicía que nun taller ou algo comentou que o fascismo é algo que está no interior das persoas e que é unha loita conseguir que ese instinto que levamos dentro non saia, porque non pasen cousas como o Holocausto. Creo que o teatro é unha gran ferramenta para poñernos no papel de outros, para ter conciencia das diferenzas e respeto polos demais. Creo que é necesario apoialo e que cada vez se expanda máis na sociedade, cada vez se vexa máis para que todo isto que vemos que está pasando a nivel ideolóxico, este retroceso tan grande a nivel social, se pare dunha vez. Reconversión é unha obra que fala de loita, dun grupo de persoas que loitaron polos seus dereitos, que saíron á rúa, que fixeron todo o que puideron. Moitas veces eu penso que na sociedade hai unha minoría de persoas, entre elas estamos os que facemos teatro, moitísimos dos que facemos teatro, que somos moi conscientes. É moi bonito vir a esta gala e que empece co discurso da presidencia da asociación, que poderíamos asinar todos, creo que asenaría eu, ou o de Luma, no que hai este compromiso e esta visión da sociedade. É unha maravilla. Dame moitas veces moita rabia pensar que hai unha maioría silenciosa que non asume estes discursos e si outros discursos que chegan sin matizalos. Ante unha maioría silenciosa manipulada por persoas poderosas, que é incrible que non teñan un contrapeso, que ninguén poida parar en estados democráticos, contra esa maioría silenciosa sexamos unha minoría moi ruidosa. Viva o teatro!
Grazas a todo o equipo de Reconversión, que están aquí uns poucos, pero faltan. Grazas tamén, por certo, que é importante, os programadores que apostaron polo espectáculo antes de estrealo, ese apoio é fundamental para nós, e non queremos deixar de agradecelo. Nada, moitas grazas de verdade a todos e a todas por facer teatro, por seguir aquí. Vémonos o ano que ven, aínda que se xen outros espectáculos os que estean, ímolo pasar a Bebeña, imos tomar algo. Todo texto é potencialmente teatralizable. Os diálogos, os conflitos e as situacións dramáticas dos personaxes xa non teñen que ser condición sine qua non do texto. Patrice Pavis. Non todo texto, nin sequera un texto literario, pode ser concibido na súa dramatización se non se dan as condicións para esa propia dramaturxia. A primeira condición é que posúa pegadas de oralidade propias do texto. Estar en relación coa dinámica da conversa ou do monólogo e ter unha circunstancia social concreta, un mito, un rito, un espectáculo. Ade as molestias. Estaremos pouco tempo. A diversión, como acontece no teatro, é unha conditio sine qua non para percibir a realidade como tal. Que ben sabido que o teatro reclama ámbitos, espazos libres onde respirar e recrearse e non absurdas embalaxes que o prendan e o repriman. Pero entón, o teatro é como a vida. Un grande ruido seguido de un grande silencio, non? Como a guerra. Como a guerra. Como a guerra. ollos pechados, esta lluvia que mata con agullas unha vida polo subidoiro, escoitando estalos no teu corpo. Pode ser a túa presenza transparente, transparente,
historia de xente boa descuartizando esquecidos e vellos costumes. Coñecín o camiño verdadeiro, as feridas no borde dos meus beizos, disimulando o sabor das miñas mágoas. Van pensar isto non é posible. Eu son feliz, son tan feliz, ainda non o creo, pero quero morrer aquí. Eu son feliz, son tan feliz, ainda non o creo, pero quero morrer aquí. La banda.